Vou cun texto meu do libro Labirinto de Inverno. Hai algún erro no libro, pero en xeral está moi ben. Este é algún erro do prelo, non? Este é un poema de Compostela, é o poema de Compostela. Compostela é a miña cidade, eu sou un compostelán, vivín alí o 68, que foi un ano moi especial, no que eu tive unha función moi especial. Está neste poema todo o que estaba entrando polas nosas veas, non? Entro cunha cita de Xosé Luis Méndez Ferrín: En Compostela está o que perdemos e vai nacendo noutros, e isto é o grande milagre. Había unha chuvia nas conversas que as facía máis nosas e pequenas, esas palabras íntimas para encher o silencio dos tellados que verquían a auga como único son da cidade calada, e a xenebra apretándonos na calor dos seus beizos de ximbro. Viñan da rúa os pasos dos raros paseantes que entón habitaban Compostela co seu paraugas e seu mofo de auga interminábel. Non está claro que a revolución non fora unha excusa para pasar o inverno, ou quizais era certo que cambiamos o mundo coa teimuda paixón da nosa fe, útil e franca. Isto último é o máis reconfortante e quizais é o máis certo. Quen se atreve a negalo? O inverno na cidade tiña unha mestura de agoiros imprecisos sobre o destino humano e unha depresión recorrente vencellada ao destino particular de cada un no vello e estúpido réxime que alongaba a agonía das almas cunha estricta pobreza de espírito. Heroicos e tenros só a chuvia incesante, puñan nas longas horas da tardiña os discos de Brel, os Beatles e Leo Ferré, alongando a conversa ata a mañecida entre a peste a tabaco e o petar da xenebra no rinencéfalo ou cerebro primitivo, instancia neural que lles lembraba a súa condición reproductiva e os empuxaba a facer movementos arredor da víctima que case nunca aceptaba un amor así tan rápido e informal, anque as cousas melloraron axiña neste punto. Era todo sombrío agás a fe. A torre do reloxo mandaba as badaladas polo aire mollado dunha chuvia teimosa que procuraba o pescozo dos homes e as pernas espidas das mulleres. Polas rúas pasaban cregos emparaugados con sotana e tella que miraban para o ceo e para nós como se fóramos o inconfundíbel sinal da fin do mundo. A treboada deixábanos sen luz nas casas e nas rúas, e un sonsono crecente dos soportais era o único berro contra a improvisación e a chapuza. Eran cousas dun tempo máis ben sucio, que tamén tiña o seu así romántico. A invernía xuntábanos a todos nun café variábel, e cando viña a noite e a chuvia metíase nos pés como unha cobra, quentabámolo viño, botabámoslle azucre e metiámonos na casa disponível para esquecer a existencia do mundo. Nada foi en van. Anoitecía polas rúas de pedra cando os máis vellos contaban historias á marxe da batalla. Nun mundo noso de recunchos vixiados pola policía secreta, pescudando o sinal para dar un castigo que salvase de nós á xente de orde. Os maiores, escépticos e cautos nas súas estratexias, debatían as cousas pola ferradura e paraban mil veces antes de completar a volta, agoreiros dun tempo que moitos xa non viron e a outros viríalles a medias, tan murcho coma eles, comestos pola chuvia dos invernos da infamia. Eran tempos escuros.